infantil imos facer unha viaxe en barco ata a Illa da Palma. Somos do Foxe, do primeiro de primaria, e vamos viaxar en globo pasando Portugal hasta ir a Palma. Imos ir en globo ata a Palma para levar a recadación e axudar a todas as familias. Imos ir a Palma para atravesando Portugal. Rompiendo la quieta noche. Os nenas e nenas de terceiro e cuarto fixemos o camiño de Santiago en cabalo. Empezamos en Roncesvalles e pasamos por Logroño, Burgos, León, Sarria e finalmente chegamos a Santiago. Desde Santiago fomos ata o Colexio do Foxo para meterlle unha pequena axudiña á vosa xentiña da Palma. Despois de chegar ao Colexio do Foxo e depositar o sobre, pasamos en cabalo por Castela e León, Madrid, e de Madrid xa collemos os avións dos nenos e nenas de quinto e de sexto, cara a Palma para facervos unha visitiña. Os peregrinos de terceiro e cuarto mandamos bicos a moreas. Os peregrinos do Seixo do Foxo querían viaxar a Palma para levarlle algo de axuda, Viaxaron desde o aeropuerto da Coruña en avión hasta Madrid. En Madrid colleron un Arbia hasta Cádiz. En Cádiz viaxaron en furgoneta. Despois colleron un barco hasta a Palma. E daronlle a axuda e quedaron ali uns días de vacación. Que una palmera fue quien me enseñó a... Dende a nosa escola do Foxo ata Solpor, un moño de tulipás vermellos e moito, moito amor. Solidariedade con La Palma. Primeiro, collemos un avión ata Barcelona e dende Barcelona vamos a Málaga. En Málaga collemos un coche hasta Cádiz. En Cádiz vamos cos nosos compañeiros de equipo hasta La Palma. La llevo en mi alma y no la de perder. Esa hija mía.